A Xunta e o Concello de Pontevedra volven camiñar da man na mellora do saneamento da ría. Esta mañá a conselleira de Infraestructuras, acompañada da voceira do Goberno local e da concelleira do ciclo da auga, presentou o proxecto para a mellora da eficiencia do sistema de saneamento de Cocheras aos Praceres. Estamos a falar dunha actuación para resolver esos vertidos, non, que se soen ver no bombeo de Cocheras, evitar infiltracións de auga de mar, algunha infiltración de auga de choiva, pero fundamentalmente, evitar esos vertidos nesa estación de bombeo. Agora mesmo está en fase de licitación a redacción dese proxecto. As empresas interesadas teñen ata o 20 de maio para presentar as súas ofertas. As obras superan un investimento de 3,7 millóns de euros, unha actuación, di a conselleira, vital para unha zona catalogada como sensible pola súa importancia para os sectores productivos. Os parámetros son máis exixentes que noutro tipo de rías e tamén é unha sensibilidade tamén porque estamos a falar dunha ría da que viven moitísimas familias que se dedican ao marisqueo, á pesca ou á aquicultura. O proxecto busca aumentar a capacidade da infraestructura para que poida transportar de Cocheras a depuradora dos Praceres 1.600 litros por segundo fronte aos 600 actuais. Dos graves problemas que ten todo o sistema de funcionamento da depuradora é a falta de capacidade do sistema hidráulico para trasladar de Cocheras a Edar, e iso provoca que o punto de alivio ese de Cocheras moitas veces se vexa botando aguas residuais porque é o punto de alivio de todo o sistema hidráulico que está funcionando ao redor da depuradora de Praceres. E valora de xeito moi positivo a actuación que se traduce, de Carme da Silva, no reinicio da colaboración entre a Xunta e o Concello de Pontevedra en materia de saneamento.